yo, mais non temos medo a erguernos un día cos puños pechados. Que ninguén nos diga como é a maneira de plantarlle lume para coller las rentas e o noso camiño e nos decidimos a forma de ataque a este sistema. Rebelde, unidad, alegre, a mocidade activa. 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 A mocidade activa, a mocidade activa. Cuarto de eso.